Moi boa tarde a todos e a todos. Damos comenzo a este pleno convocado pleno ordinario do Concello de Fene do 6 de xuño de 2024 con 8 asuntos na orde do día. Punto primeiro, a aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 2 de maio de 2024 e extraordinaria do 13 de maio de 2024. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende número 493/2024 a 690/2024. Non sei se hai alguna intervención. Punto terceiro, aprobación se procede da designación da xuíza de paz titular do Xulgado de Paz do Concello de Fene. Dou a palabra á concelleira que defendeu na comisión, Sandra. Perdón. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois sobre o xuíz de paz, despois de recibir as diferentes solicitudes, bueno, pois acordamos que continúe, bueno, despois de telo falado tanto con PSOE como PP, que continuara a persoa que está ahora en estos momentos. Sí, alguna intervención respecto a isto? Pasamos á votación. Entón, votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 4. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á moción de apoio ao pobo palestino e da exixencia do fin do xenocidio que o pobo palestino está vivindo na Franxa de Gaza a man do goberno israelí. Doi a palabra ao... neste caso, Manuel Polo. Ben, a moción foi dictaminada favorablemente na comisión, co cal non vou a reproducir a intervención que se fixo na comisión. Sí que quería deixar de manifesto que queríamos introducir un cambio, ou que propoñemos xa, antes de iniciar o debate da moción, introducir un cambio no quinto punto, no que se solicita ao Goberno español, no quinto punto actual, e a todos se di solicitar ao Goberno español e a todos os países da Unión Europea o recoñecemento de Palestina como Estado e de todos os seus dereitos como tal, cambiar ese punto, introducindo aí unha pequena modificación, solicitar ao Goberno español que inste ao conxunto, cambiar ese matiz, que inste ao conxunto dos países da Unión Europea ao recoñecemento de Palestina como Estado, xa que o propio Estado español foi un dos primeiros da propia Unión Europea en facer isto. Entón, a proposta que facemos é cambiar ese punto para que o Goberno español inste ao conxunto da Unión Europea ao recoñecemento de Palestina como Estado. E en relación á proposta que facía o PSOE, nós non a compartimos, nós vamos defender a moción tal como está, compartimos algunhas cuestións que se din nas emendas que presentou o PSOE, pero entendemos que é introducir debates que poden ser propios de outra moción, pero que non van na liña desta moción. Esta moción vai na liña de que se está dando un xenocidio contra un pobo absolutamente indefenso, un pobo que non ten Estado conformado como tal, un pobo que non ten dereito á súa lexítima defensa, un pobo que non ten exército para defenderse. É dicir, non estamos nunha guerra, estamos nun Estado moi potente que incluso ten armamento nuclear, que é o Estado de Israel, que está aniquilando, asesinando sistemática e metódicamente a outro pobo. E aí hai de todo, evidentemente, como en todos os sitios, pero nós non estamos debatindo do que pode haber en Gaza ou o que pode haber dentro do pobo palestino. O que estamos exixindo o embargo de armas a Israel e a rotura das relacións diplomáticas, porque o que está facendo Israel, se o fai calquera outro Estado do mundo, eso xa estaría radicalmente tomado. O segundo, instar a Corte Penal Internacional que xulgue o presidente Netanyahu e o resto do goberno polo asesinato ata o momento de máis de 7.000 crianzas. Iso non ten nome. Bombardear unha sala pediátrica con neonatos e decir que é porque ali pode haber terroristas, bueno, iso non se lle ocurre a ninguén
nun estado normal mental, pero si se lle ocurre a alguén que ten unha actitude de superioridade de todo tipo, racial, cultural e de poder económico e militar, por suposto. Entón, iso que fixo Israel, o que está facendo Israel cos hospitais na Franxa de Gaza, iso non se lle toleraría absolutamente a ninguén no mundo. Ninguén. Pero ninguén. Non hai equilibrio niso. É dicir, non hai guerra boa, pero que iso non é unha guerra. Iso é un asesinato sistemático e sin comparación. E nos alegramos moito que hoxe o ministro Álvarez vaya nesta línea de que o goberno do Estado inste á Corte Penal Internacional a capítulo aos dirixentes do goberno sionista. Exixir a apertura de corredores humanitarios, porque do que estamos falando nesta moción é de respetar a vida das persoas. E aquí falamos de respetar a eses millóns de gazatíes que están encerrados dentro da súa terra e asesinados. E o mínimo é darlles axuda humanitaria e no cuarto punto se solicita do Goberno do Estado e da Xunta de Galiza o envío urxente de material humanitario a Gaza. Material humanitario que, además, as forzas de Israel non se cortan en bombardear, os da ONU, os camións da ONU bombardeados. É que iso non ten nome nin apelidos. E se llos puxéramos, quedarían realmente á altura dos nazis dos anos 30 e 40, non? E no quinto punto, solicitar ao Goberno español esta modificación que propoñemos, que inste ao conxunto dos países da Unión Europea, que xa hai algúns que xa o fixeron tamén, o recoñecemento de Palestina como Estado. Nós sabemos que recoñecer hoxe a Palestina como Estado non soluciona o problema, pero sí vai abrir a posibilidade que en pé de igualdade con un goberno razonable en Israel poida haber unha mesa de negociación entre Estados, e aí ten que estar representado o Estado palestino por aquelas persoas que os palestinos e palestinas escollan en un ámbito o máis libre e o máis democrático posible, como teñen feito en moitas ocasións e como, desgraciadamente, nos últimos tempos é imposible de facer. Moitas gracias. Partido Popular? Partido Socialista? Boa tarde a todos. Lamentamos que o único punto dos acordos, o quinto, é o que a nova redacción asemella un pouco o que nos propoñíamos nas nosas aportacións a esta moción, e lamentamos que non se consideren as outras aportacións, xa que no punto terceiro, no punto cuarto, dicíamos no noso escrito que estábamos completamente de acordo, e onde veixo que quedaron por limar detalles é no punto primeiro e no punto segundo. Pero é que o de exixir o embargo de armas, xa o dicimos aquí, é que desde outubro de 2023 xa se está producindo o embargo de armas, xa non se están vendendo, xa non se fan novos contratos para vender armas a Israel. E logo, o de romper relacións diplomáticas, máis claro non o podemos decir no noso escrito que enviamos aos distintos grupos políticos. O sea, como vou a negociar eu que pare este genocidio? Como vou a negociar se rompo as relacións diplomáticas con quen teño que negociar? É que eu, a verdade é que non sei como isto non somos capaces de pensalo sinceramente. Por que nos metemos a decir outras que sí que estamos de acordo con parte do discurso que acaba de facer vostede, pero comprenderá vostede que se vostede comigo rompe relacións, non vamos chegar ao acordo nunca, porque se as rompe xa non nos vamos xuntar para negociar nada. Bueno, es que me parece que de primeiro de razonamento, sin querer ofender a ninguén, eso que vaya sempre por diante. E logo, no segundo punto do acordo, é que xa o fiscal xefe da Corte Penal Internacional, o señor Karim Khan, como poño no meu escrito, ou no escrito do Grupo Municipal Socialista, xa ten solicitado ordes de detención para Netanyahu, para parte do seu goberno e para os líderes máis destacados da organización Hamas. É que non sei que máis quere vostede que se faga. Se xa está feito isto, non entendemos
por que hai que instar á Corte Penal Internacional que xulga o presidente internacional se xa hai unhas órdenes de detención. Cando o proceso siga adiante, se algún día se chega a detener a estas persoas, pois xa serán xulgados, como vostedes poñen no seu punto. Bueno, e non me quero estender máis nesta moción, porque no fondo da moción nós estamos bastante de acordo, por non decir casi de acordo, pero queríamos facer esas matizacións. Se vostedes non son capaces de aceptar un mínimo de matizacións, pois o sinto de verdade. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois nós temos tamén un texto dunha moción que evidentemente non presentamos, pero que, bueno, leendo todo o seu argumentario, todos os puntos, pois coincide ao 100% con todos os puntos que veñen na moción do BNG, exixir o embargo de armas e a ruptura das relacións diplomáticas, vamos, ademais, ambas cousas, debido ao xenocidio cometido contra o pobo palestino, entendendo que é motivo máis que suficiente para exixir tamén a ruptura das relacións diplomáticas. Os 5 puntos coinciden exactamente co que se pide na moción, o resto da exposición de motivos, con unhas ou con outras palabras, ven a ser o mismo, así que nós, polo tanto, estamos totalmente de acordo. E, bueno, eu si quería matizar que eu entendo que con xenocidas non sei se é moi factible negociar, pero, bueno, en todo caso, nós imos a votar a favor. Gracias. BNG, algunha intervención máis? En Israel ten que haber eleccións e supoño que o povo de Israel decidirá por outro tipo de goberno razonable que efectivamente se poida sentar nunha mesa de diálogo con representantes tanto do povo palestino como con unha comisión da ONU que permita chegar a un acordo que non pase por seguir asesinando persoas, nenos, bebés, mulleres, homes, sin xuicio de ningún tipo previo, ni nada de nada, senón asesinar por asesinar. Eu agardo iso, porque, efectivamente, o Estado de Israel pa dentro é democrático e supoño que aí terá que haber algún cambio porque a situación actual é, pa eles mesmos, insostible. E despois, en canto a relacións diplomáticas que comenta o Partido Socialista e se di na moción, cando se fala de romper relacións diplomáticas, a que se refire? A romper as relacións, a romper os contratos que estén en vigor, e hai que ser unilateral niso, porque está moi ben non seguir asinando contratos, pero o Estado español é un Estado que fabrica armamento, que fabrica munición, e que yo está vendendo a Israel porque ten contratos de atrás. Porque se che vendín non sei cantos miles de pistolas e te garanticei non sei cantos miles de balas durante non sei cantos anos, ese contrato se mantén. E nos decimos que eso non se pode manter, porque están facendo un uso absolutamente desproporcionado dese armamento. Imaxinémonos aquí a calquer corpo de seguridade ou a calquer membro das Forzas Armadas pegando tiros a calquera que é dunha etnia, raza ou religión que non é da maioría dos deste lado, que é dos daquel lado. Claro que nos cotearían por todos os lados. A comunidade internacional. Nos iban cortar, vamos, as alitas moi rápido. Por qué? Porque eso non é razonable. E o que están facendo o goberno de Israel non é razonable. Pero que poño exemplo. Por unha reacción de moi pouquiño nivel dun ministro e unha reacción tamén de moi pouco nivel do presidente de Argentina, coño, se retiraron embaixadores de Argentina. Podemos comparar. É que eu creo que se o goberno español se toma en serio isto onde está actuando, eu creo que en algunhas cousas correctamente, e incluso dando pasos gradualmente na liña que nos decimos aquí nesta moción, porque efectivamente xa se recoñeceu por parte do Estado español o Estado palestino, xa se están tomando estas mismas medidas de apoiar a petición da Corte Penal Internacional en relación a Netanyahu e o seu goberno. É dicir, gradualmente o goberno está marcando esa posición porque sabe que que electoralmente lle é favorable e outra que opón no lado correcto da historia. Porque eu me gustaría que mirarades o mapa do mundo de países que apoian a Palestina, a creación do Estado palestino. Hai media docena, claro, son Estados Unidos, Canadá, Japón, os que non.
Alemania, Francia, que van a acabar caendo, porque é insostible aturar eso. Que pasa? Que os que crearon o problema, británicos e estadounidenses, que crearon o problema de Israel na descolonización, despois da Segunda Guerra Mundial, claro, lles costa moito modificar a posición, pero isto é insustible, e ten que haber un acordo de dous estados e non vai ser este pleno que o decida. E a rotura de relacións diplomáticas se refire a eso, que en este momento non hai que tender pontes, neste momento hai que ser firme. E cando cambien as circunstancias, cando paren de asesinar e cando asuman que asesinando non van a ningún sitio, en ese momento é cando hai que se crear retomar a diplomacia. Pero que, claro, nós o que non vamos pedir, hai que bombardealos porque son malos. Nós non podemos pedir eso, nin o vamos pedir. O que temos que pedir é a ruptura de relacións diplomáticas, que é a onde pode chegar un Estado con outro Estado. A romper, porque o seguinte é meterse en outro tipo de accións que nós non compartimos para nada. Compartimos accións económicas, compartimos accións de embargos de armas, compartimos as accións de rotura diplomática, pero para que? Para obligar ao illamento desde o punto de vista armamentístico, sociopolítico na comunidade internacional. Claro, mentras Alemania, Francia, Estados Unidos, Reino Unido, Xapón sigan apoiando como lle chaman, a Israel, evidentemente Israel se sinte cómodo, porque que toda África non o apoie, ou que a inmensa maioría de Asia non o apoie, a Israel non lle preocupa. Pero hai máis estados de alrededor, e iso se pode xenerar un conflito da Terceira Guerra Mundial. Aí sí que se pode xenerar, porque hai potencias nucleares moi próximas entre Irán, Israel, e aí pode haber de todo. Entón, claro que nós estamos polo diálogo e pola negociación, pero o diálogo hai que partilo parando de asesinar, porque senón, e como se lle di a Israel para de asesinar, dicindo que fai moi ben indo a Eurovisión e aplaudíndolle. Claro, é que hai que boicotealos en cousas nas que se lles fai dano desde o punto de vista da imaxe, sin poñernos ao nivel deles de asesinar, porque, claro, senón, que armas ten o Estado español para poder meterlle algo de presión a Israel? Pois, recoñecer a Palestina, decir que os seus dirixentes deben ser condenados pola Corte Penal Internacional e obligarlles a vivir en Israel encerraditos e como moito poder ir a 3 países amigos onde saben que non os van a deter. Claro, lles limitamos... Esa é a presión que se pode facer e que os embaixadores e que a embaixada de España en Israel peche e que poda abrir a de Palestina. Quen son os israelis para decidir que as embaixadas españolas non poden atender a xente palestina ali? Por o dixeron. E que facemos nós? Tiñen ustedes razón. O ministro dixo, mire, as embaixadas son territorio español, ali onde están. Entonces, hombre, eu creo que un mínimo de firmeza hai que demostrar, porque a prepotencia desta xente é total. Entón, bueno, nós por eso defendemos esta moción no sentido no que está. Gracias. Non sei se alguna intervención. Partido Popular, nada. Partido Socialista. Se decía na miña intervención que no contido coincidimos, pero non nas formas en que pedir ese contido. Por lo tanto, vamos a tomar parte nesta moción absténdonos. Se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Apróbase a moción. Pasamos ao punto número 5. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede da proposta da Alcaldía de delegación por parte do Concello de Fene na Diputación Provincial da Coruña das competencias de recadación voluntaria e executiva da taxa pola prestación do servicio de colectores e estacións de bombeo das augas residuais vertidas á rede de saneamento municipal, ordenanza fiscal número 19. En primeiro lugar, debemos votar a inclusión desta proposta no pleno, xa que non entrou na comisión. Entón, se os parece, non sei se queren algunha intervención. Bueno, moi boas tardes. É unha pena que este goberno dedique a preparar, non necesita o voceiro do BNG preparar a súa intervención anterior
moción, pero consideramos que este goberno, porque o sabe usted, o discurso ten clarísimo, pero, por favor, goberno de FNE, para ben ou para mal, é o único que temos todos os veciños nos encontramos afectados. Nos atopamos, céntrese nas cuestións que realmente vostedes teñen competencia. Mire, acaba de dicir usted na súa intervención que non deu tempo que entrara en comisión. Mire, podemos desconfiar da súa palabra ou podemos decir confiar, desconfiar, pero certo que existe aquí un informe de intervención que non é concelleiro deste Concello, é unha persona administrativa que di que o día 23 de maio de 2024 se lle solicita o informe para a inclusión na Comisión de Dinamización Económica do 27 de maio, que foi convocada o día 21 de maio. O Partido Popular vai a votar a favor da inclusión deste punto na orden do día, pero lle rogaríamos que se centren nos asuntos que son competencia municipal, con independencia de todas as divagacións, debates, de mocións do Estado, de negacións, de todo o que vostedes queiran. Pero, por favor, atendan o primordial. Non do tempo de meterlo na comisión ordinaria, precisamente porque vostedes, o 23 de maio de 2024, requiriron a creación deste informe. Se non é certo, pois terán que vostedes aclaralo. Pero, bueno, con isto solamente lle rogo que, por favor, se centren nas cuestións de índole de competencia municipal e que lle van a afectar aos veciños e as veciñas de Fene directamente, o outro indirectamente tamén. Pero, por desgracia ou por fortuna, pouca ou nula capacidade de xestión, de opinión e de decisión ten este pleno de Fene. Bueno, solamente comentar, se dixen que non deu tempo, non foi a intención, non entrou, dixen, porque non se votou a urxencia na comisión. O sea, xa non se pudo votar a urxencia. Se levou a comisión e non entrou porque non se aprobou a urxencia. Os votos non foron... Non é que non se levara, é que... Entón, ao mellor é que me expliquei mal. Se levou, non se votou a urxencia, polo tanto non pudo entrar na comisión, pero non porque non estiveran os documentos. Partido Socialista, algunha intervención antes da votación da inclusión? Ben, nós pensamos que... Bueno, non é que pensemos, é que queremos facer a puntualización, vamos a votar, evidentemente, que si a urxencia, que saia adiante. Non é urxencia, é inclusión, ven na orden do día. Perdón, a inclusión, pero o que si é certo é que queremos facer unha puntualización, e é que separar en 2 puntos do pleno na orden do día a taxa de dar das plusvalías ben motivado porque se lles caeu na comisión a proposta da concelleira de Facenda. Se isto hubiera ido así á comisión, hubiéramos podido tratalo axeitadamente. E non se hubiera caído todo o conxunto, sino solamente unha parte del, a das plusvalías, entendo eu. Pero, bueno, en calqueira caso, o que sí estamos de acordo é que o Concello de Fene ten que ter ingresos. Entonces, pola parte do Partido do Grupo Socialista, todo o que sexa apoiar ingresos en Fene das tasas que haxa, vamos a apoialo. Pero con certa medida, con certa relevancia en canto a tasa de plusvalías que se saben vostedes que é unha tasa, non é o punto este, pero teño que decirlo, é unha tasa na que o Partido, o Grupo Socialista, está moi metido con ela e quere volver aos seus inicios do ano 2019, se é posible. Alguna outra intervención sobre a inclusión? Solamente comentar, non é que se queira por non presentala, quero dicir, só o que caeu xa foi a urxencia, por lo tanto xa non se debateu tampouco na comisión. Ben, procedemos á votación para a inclusión. Votos a favor da inclusión? Apróbase por unanimidade. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Boa tarde a todos e a todas. Como xa comentei na comisión, tratábase por os problemas que hai no que é na recaudación dos ingresos municipais e que xa que por a incapacidade técnica administrativa pois a cuestión nas medidas que se tomaron non se poideron non obtivo os resultados esperados,
pois a opción que temos, xa que a Diputación na vía executiva xa ten delegada o cobro dos impostos, pois a opción que diríamos no tema da recaudación voluntaria, os resultados que ten delegado ten prácticamente o 100% de recaudación no seu tempo, pois de aí traemos a opción de delegar na Deputación o que estes impostos. Gracias. Partido Popular. Sí. Bueno, en relación coa proposta da alcaldía que se trae a este pleno, bueno, nos gustaría tirarlle un pouquiño das orellas ao alcalde, neste caso. Todos compartimos que hai un déficit de recaudación neste concello, en todos, pero nós vamos a falar deste porque é o que nos afecta. E en relación con esta tasa, si ben é certo que está aprobada desde o ano 14 ou 15, os gobernos que pasaron por aquí fomos incapaces de xestionar a súa recaudación. Dito isto, e en relación como comenzaba esta intervención, que se nos faga chegar nesta proposta da alcaldía que neste senso e en relación con ese déficit de recaudación entraron a través de rexistro de entrada municipal con data 26 de xuño de 2023 e 13 de outubro de 2023 dous escritos da Dirección Xeral de Estabilidade Presupuestaria e Xestión Financiera Territorial del Ministerio de Facenda e Función Pública, nos que se indicaba, entre outras cuestións, que da análise da información económica presupuestaria remitida polo Concello cabía concluir que non existían dificultades económicas que puderan levar ao incumprimento do prazo legal de pago a proveedores, polo que entendía que se trataba de posibles problemas de xestión e por iso instaba a Corporación Local a que aprobase medidas estruturais de organización e xestión administrativa que garantizasen o cumprimento do período medio de pago. Pero o problema do Concello, que aquí queda moi ben feito, moi ben postiño, non é esa déficit de recaudación, porque no sentido desta tasa, quero decir, porque, se ben é certo, non se leva recaudando desde o ano 2014 e o resultado da liquidación do orzamento foi abrumador este ano. Quero dicir, no ano 16 non se recaudaba, no 17, no 18, no 19, tampouco. E este ano foi abrumador, pero non por ese déficit de recaudación, sino polo exceso de gasto deste goberno, en 1.900.000 euros, casi 2 millóns de euros. Vostedes tiñan presupuestado un incremento, un gasto e o excederon. Evidentemente non chegaron a recaudación, pero excederon. Como non chegaron ustedes, como non chegaron ao goberno anterior, na recaudación. Pero ustedes, eso que teñen que empezar a controlar. Dito isto, e en relación con esta ordenanza, na anterior legislatura, o Goberno do Bloque Nacionalista Galego, a Consellería de Facenda, que de titular estaba un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, trouxo a este pleno unha modificación de crédito, aínda que as persoas cambiaran, creo que estaban todos os que están aí sentados, forman parte do Goberno. Non recordo moi ben, pero é que o mellor eran 400.000 euros, unha cousa así, para contratar un sistema, un programa do que se iba a levar a cabo esa recaudación. Non recordo a cantidade, sei que se trouxe unha modificación de crédito aquí, que moi ao contrario, se as situacións cambiaran, o Partido Popular votou a favor, porque nos entendemos que é necesaria a recaudación e que é necesaria esa tasa. E esa era a proposta que traía o Goberno do Bloque Nacionalista Galego, non o Goberno do Partido Popular. E confiamos en que esa alternativa sería viable e que se facería esa recaudación. Pasados 2 anos, invertimos ese orzamento nun programa que non sabemos que pasou, pese a que preguntamos en moitas ocasións como iba o tema da tasa da DAR, vamos a chamarlle así, e non houve resultados. Ningún, cero. Tantos que a día de hoxe estamos sin recaudar esa tasa. Pois nos gustaría tamén que se nos dera algunha explicación ao respecto. A preguntamos en comisión, a preguntamos en xuntas de voceeiros. Escueta, non fai falta que nos den unha letanía tan grande como a situación Palestina-Israel, pero algo sí, porque isto é xestión propia do Concello. Terán que saber vostedes que pasou con iso, non? Despois, por outro lado, que realmente o punto que se trae aquí, o que é a delegación na Diputación,
O Partido Popular non vai estar en contra da delegación da recaudación dos impostos si é imposible que por parte do Concello, si é incapaz, pese a haber invertido cartos e personal, que se aumentou o personal na área de financiera económica, a que se delegue na Diputación. No ano 2009, o señor alcalde Iván Puentes trouxo unha proposta nese sentido e o Partido Popular, ainda que non era desta, apoyouna naquel momento. E respecto a ese discurso que se facía dende o Bloque Nacionalista Galego de que perdíamos cartos de recaudación, si non se recarga, felicitalos de que cambiaran de posición, e é menos recaudar 0 que recaudar 100, e quen o recauda, pois cobre polo seu traballo, se leve un 10 ou un 15, ou mellor son cuotas excesivas, pero realmente que vai supoñer máis recaudación para o Concello. Nós temos unha dúda con este delegación. Vamos a votar a favor, pero temos moitas dudas. Primeiro, por que non se fixo no seu momento? Segundo, ese padrón que nos necesitamos para mandar á Diputación, o temos feito? Temos eses padróns para remitir á Diputación da Coruña, porque iso é fundamental. Si en período executivo, pois está claro, os que non pagaron, Diputación tras os temas das sancións, o temos clarísimo. Os vados, existen uns padróns, o IBI, uns padróns. Temos os padróns para remitirlle á Diputación. Son cuestións que tampouco van a pedir que este punto salga adiante, pero que sí que se nos plantean, aínda que non son óbice para que o Partido Popular pois apoie esta proposta. Gracias. Partido Socialista. O Grupo Socialista xa manifestou antes que vai a votar a favor da recadación da taxa EDAR, pero tamén quere dicir algo, o sea, ao mellor de cara aos veciños que podan ver este pleno no seu día, cando se puña no portal, non? Ao mellor pensamos que delegar na Diputación non custa un euro. O informe que temos aquí diante da mesa fala de aproximadamente 28.000 euros que vamos deixar de ingresar desa tasa, que son o 5% de pago que hai que facerlle á Diputación durante o ano 2024. O sea que ao Concello de Fene vai ter un custo. 28.000 euros non son palabras menores. Pero lamentable de verdad que este grupo municipal reflexiona é que tendo todo un departamento de tesorería no Concello de Fene, teñamos que externalizar o servicio de cobro da taxa EDAR e das plusvalías. Isto sí que é lamentable. O temos que dicir así. É lamentable. E non digo que sea culpa do goberno actual, evidentemente non, pero digo que é lamentable. Podíalle pasar ao Grupo Popular no seu tempo, lle pasou, podíalle pasar se estivera o Grupo Socialista. Pero é que non sexamos capaces de cobrar esta tasa e outras como a da plusvalía, pois a verdade é que dá para pensar. Gracias. Non sei se quero venir do Grupo Mixto. Non sei, antes de contestar a concelleira, quere intervir por... Eu quería facer unha intervención. Sí. Perdón. Quería facer unha intervención por alusións, porque xa as fixo no pleno anterior. E efectivamente ten razón. Cando fun eu concelleiro de Facenda, vou empezar polo principio dos tempos, porque tamén fixo a intervención, e eu era tamén concelleiro en aquel momento, e además eu defendín que o Concello non lle dira os tributos de Diputación precisamente nesa liña. Nós tiñemos unha empresa de recaudación que non nos cobraba o 5%, cobraba menos. E o Concello tiña un sistema de recaudación e hai diferentes sistemas de recaudación. É dicir, temos unha empresa externa colaboradora que traballaban e facían un traballo e era unha atención bastante cercana, moi cercana ao cidadán, tiña un alto nivel de recaudación, pero por diferentes motivos, que tampouco se vayan ás actas daquel pleno para miralo, o goberno do PSOE en aquel momento propuxo o traspaso duns impostos que a nós nos parecían ainda encima os impostos máis fáciles de cobrar, de padrón anual, vehículos, IBI, AE, cousas moi fáciles de cobrar e que
levarse o 5% por algo tan fácil de cobrar, e o 75% de executivo, é dicir, era demasiado a cambio de moi pouca cousa. Hai que decir, e non vou ser eu que defende a Diputación, pero si hai que decir que a Diputación mellorou moito no sistema de recaudación nestes anos. Mellorou nas oficinas que ten en Narón en Ferrol, quero dicir, aí houve unhas melloras que daquela non existían. E iso o centro en aquel momento. Pasados todos estes anos, efectivamente, a Diputación ten un nivel de recaudación moi alto, moi eficiente, tanto en voluntaria como en executiva, e o Concello iso lle ven ben, porque os ingresos os fai puntuais e nese sentido non podemos queixarnos. Que o 5% é moito é pouco, bueno, esa é unha valoración que teremos que facer neste pleno ou nos seguintes, cando se volva a falar deste tema. A realidade é que hoxe, que é algo que preguntaba antes ao PP, hoxe se pode facer o pago trimestral, fai anos non se podía facer ese pago trimestral. Por exemplo, falando da tasa de dar. E quero dicir que a Deputación foi evolucionando e foi mellorando nos programas. Un dos problemas que tiñamos no mandato anterior era que o programa de Diputación non era compatible, non permitía o cálculo para a tasa de dar cos programas do Concello. Por eso se colleu este programa, un programa informático moitísimo máis potente, que valdría para recaudar moitísimo máis, se dotou de personal técnico de reforzo. Bueno, pois incapacidade, non poido decir outra cousa, porque é incapacidade de funcionario. Incapacidade de funcionario, non é política, porque nós fixemos o esforzo de que eso se pudera cobrar desde aquí. E ten razón o portavoz do PSOE. Se hai unha unidade de tesorería no Concello, ten que funcionar. Non funciona? Pois mire, nós temos que resolver, e esta é unha solución para mañá, quer dizer, para agora, para o presente. É unha desgracia que pase eso no Concello. Eu recoñezo, é unha desgracia, pero eso pasou. Se dotou de medios e se dotou de programas. Non foi viable. Evidentemente, os que estamos neste lado non somos os que escribimos, non somos os que elaboramos un padrón, non somos os que cruzamos os datos. Alguén con amor propio ao seu traballo debería telo feito. Non se fixo. Desde o ano 2014, e por aquí pasamos todos. Entón, na miña parte, o lamento profundamente, porque se eu estuvera nunha empresa privada, me autocotearía. Vale? Me autosancionaría, porque non é normal. Non é normal. E pasou. Eu agardo que Ángeles, que ten mellor talante que min, teña máis capacidade de negociación e de acordos e de xestión e poda sacar isto adiante. Porque é lamentable que a Ares e Mugardos leven 10 anos, 9 anos cobrando esta tasa e nós pagando bombeos cos cartos de outros impostos. Eso non é razonable. E é ter pouco amor propio polo traballo. Eu non o podo definir de outra maneira. Non sei, se a concelleira quere contestar algunha outra... O que me trasladan do Departamento de Recaudación é que unha vez que este estivera delegado que iba a ser un traballo rápido de o mellor como moito 15 días. Entón, eu, en principio, confío no que me está transmitindo dende o Departamento. Se algunha intervención máis? Solo unha última. A ver, que o Concello recarde o 100% de todo o que ten que recaudar o deseable. Pero de cero, recaudar cero, casi mellor recaudar 5, non? Hasta aí estamos todos de acordo. E entón, si nesta vamos a recaudar, ainda que señan 5, pero polo menos vai haber algo. Entonces, nós, nese sentido, o vamos a apoiar. Despois da intervención do concelleiro, falando do departamento, e agora a señora concelleira nos di, confío no departamento. A ver, entre líneas sabemos leer todos. Esperemos que sea realidad, que exista ese padrón, que o Servicio de Recaudación, pois, en algunhas ocasións, que leva sendo o mismo, tamén dende fai, pasamos todos os gobernos por aquí, quero dicir, a xestión económica fixemos, así como en área de intervención, pois non, e de secretaría tampouco, no resto de todos os gobernos, pois tivemos as mesmas persoas ao frente. E ainda así, non era esta situación. Bueno, non me refiro a esta tasa en concreto, que aí somos todos conscientes, e eu, cando empecé na miña intervención, como concelleira de Facenda tamén que fun, pero, como membro desta corporación, igual que usted, con ese parón que tuvo dende o ano 2007, pois sí que entendo as responsabilidades que podamos ter en relación con isto. Nos creemos que é unha boa noticia
instar a que as cousas se fagan con tempo e ben preparadas, o sea, remitímonos a nosa primeira intervención co tema da introducción do punto de orden do día, un informe que se dá o día 23 de maio, cando vostedes xa teñen convocada unha comisión. Quero dicir, é que isto non é un asunto de onte, do día 23, non se lle ilumina unha luz ao goberno municipal e dice, vou a delegar a taxa de dar. Entonces, que estudien as cousas e que as traigan ben preparadas. E xa vamos introducindo o seguinte punto da orden do día. Por a nosa parte, nada máis, vamos a votar a favor. Por certo, coa empresa que existía no Concello, que eu xa non sei se coincidiría con ela, que se chamaba Tribujés, pois teníamos tamén moito que falar longo e tendido. Nos consideramos que están mellor os impostos recaudados na Diputación da Coruña, discrepamos co concelleiro do Bloque Nacionalista neste sentido, así o manifestamos naquel día no pleno, as atas tamén nos remitimos. Creemos que a decisión do alcalde naquel momento, do señor Puentes, foi moi acertada e a lástima foi que non conseguira ao mellor ir avanzando máis neste sentido. Moitas gracias. Alguna intervención do Partido Socialista? Pois evidentemente que sí, que de non recaudar nada a recaudar algo, pero é que aquí ese algo que se vai recaudar é moi significativo. Estamos falando de que descontados 30.000 euros que se vai levar á Diputación por facer o cobro, ao Concello vanlle quedar 530.000 euros. Que eso, nun orzamento de 12 millóns de euros, bueno, que venga Deus e o vexa. É moi significativo. O que sí queremos dicir desde o Grupo Municipal Socialista ao Goberno do Bloque Nacionalista Esquerda Unida é que vaise cobrar a taxa de 4 anos para atrás, que é o que di a legislación. O que non podemos aos veciños, o Grupo Socialista quere deixalo aquí ben patente, é pedirlle un esforzo económico tan grande como que aboe 4 taxas. O sea, isto ten que ser moi gradual, moi a longo, ya non digo a longo plazo, pero sí a medio plazo. O sea, a taxa dun ano é parte da do ano que vai vencer, non digo toda ou casi toda. Bueno, haberá que buscar un mecanismo, unha fórmula para que os veciños de repente non vexan 4 anos de xúpeto como o catastrazo. Lembrolle a vostede que o goberno do PP, cando meteu o catastrazo, meteu os 4 anos de... Quero dicir, que non vai a se dar estas circunstancias. Non quero aproveitar que o Pisuerga pasa por Valladolid, non, para meter o do PP, pero quero dicir que non vayamos a cometer ese erro, non vayamos a cometer o erro de pedirlle a un veciño que pague 4 anos de taxa de dar, que vaya pagando proporcionalmente. E se algunha persoa ten dificultade, ser permeables a esas dificultades e darlle os prazos que precise. Non sei se hai alguna intervención máis. Si que únicamente por matizar, isto se comentou en este caso algo parecido xa con Tesorería da Diputación para ver se era posible, porque lóxicamente primeiro que non se podía cobrar porque só cobraban semestral, agora fai 2 anos cambiaron e se comentou este mismo asunto de como se iba a cobrar e en principio o que se empezará cobrando será o máis atrasado para que non prescriba e non meterán todo xunto, irán pouco a pouco, esa é a intención por parte da recaudación da Diputación. É só porque xa se falou, quero decir. Sí. Esperemos que o que acaba de dicir o alcalde seña así, pero todos temos que ser conscientes, pero non por... É que xa non é un tema deste goberno, é que é unha forma de actuar a administración. E aproveitando que, como decía vostede, o tema do catastrazo foi unha regularización daquelas persoas que non pagaban o que realmente tiñan que pagar. Non sei se usted o comparte. O sea, eu quero que pague todo o mundo que este obligado. Entón, claro, lle reclamaron os 4 anos. Aquí, neste sentido, os veciños de Fene, por circunstancias, todos, non pagamos durante 4 anos unha taxa. Vale, pois o catastro non é que lle reclamaran tal. A xente que non pagaba por construccións que teña, ellos reclaman 4 anos. Eu non sei se a Diputación será capaz de xestionar e de facer, non porque non teñan capacidade, sino porque a Administración traballa así. Home, iso que decimos que o van a cobrar dunha maneira tal, o mellor nun ano lle chegan 2 ou 3 recibos. É que iso vai a ser así, sí ou sí, porque senón se vai acumulando e iso non pode dar a palabra seguramente nin este alcalde, nin outro que este aquí.
Si non hai máis intervención, pasamos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 6. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede da proposta da Alcaldía da Delegación por parte do Concello de Fene na Deputación Provincial da Coruña das competencias de xestión, inspección e recaudación voluntaria e executiva do imposto sobre incremento do valor dos terreos de naturaleza urbana ou do imposto municipal que o complemente ou sustitúa no futuro. Similar ao anterior, primeiro votaremos a inclusión, non a ausencia, a inclusión na orde do día. Lles pediría se fan algunha intervención que nos ciñamos a inclusión e despois se falará da propia proposta. Partido Popular? Sí, pois eu creo que case máis importante é a intervención na súa inclusión que no posterior debate, non? O Partido Popular, xa o adiantamos, vai a votar en contra desta inclusión na orden do día. Xa o comentábamos na comisión, creemos que non é operativo deixar pasar este punto na orden do día no sentido que non se vai apoiar. Xa o manifestamos a concelleira no seu momento cando trouxo aquí a modificación da taxa da plusvalía, como se conoce vulgarmente, que mentre non se introduciran todas esas modificacións que foran planteadas no seu momento, tanto en bonificacións como en exencións, que nós non a íbamos a votar a favor. Xa sei que aquí non se está falando da ordenanza en sí mesma, pero nos entendemos que, o igual que se quixeron traer outras modificacións na ordenanza, que se agora nos cedemos e aprobamos esa recaudación por parte da Diputación, non se vai a facer ninguna modificación. Todas as que están se van a enviar e se van a recaudar. E como é unha cousa que non lle vimos dicindo, como ustedes a señora interventora o 23 de novembro para que fixera un informe en 2 días, nos lle viñemos dicindo dende a legislatura pasada. Esta legislatura lle volvemos a repetir. Traiga modificación de ordenanza. Non digo exactamente como decimos os dos grupos da oposición, pero sí nos podemos chegar a un acordo no sentido de facer esa modificación. O Partido Popular non vai a votar a favor da inclusión ni da delegación da Diputación da ordenanza mentras este redactada tal e como está. Xa no seu momento, cando o anterior concelleiro trouxera a modificación da ordenanza para adaptala á xurisprudencia do Tribunal Supremo, creo, votáramos a favor e coa promesa esa da súa modificación e non se trouxo e xa pasaron 2-3 anos e por eso o partido, independentemente do debate da súa delegación na Diputación, non vamos a votar a favor da súa inclusión na orden do día. Gracias. Partido Socialista? A verdade é que non alcanza o Grupo Socialista a entender por que non hai inclusión, porque de verdade que se sae non hai inclusión xa non hai debate, e o que queremos é o debate, non? Pero bueno, o Grupo Socialista vai votar que si hai inclusión, queremos debate. Esquerda Unida e Grupo Mixto, alguna intervención? Non nega ninguna intervención. Pois procedemos á votación para a súa inclusión na orden do día. Votos a favor da inclusión? Votos en contra? Aprobase por maioría absoluta. Paso a palabra agora á concelleira de Facenda. Ben, pois en principio decir que o feito de traelas a comisión conxuntas de tanto o anterior como este non era sin outro evitar os prazos que supón e o tempo de demora que suporía ter que aprobalo en distintos momentos a delegación por parte de que ten que ser aprobado non somente no pleno do Concello, sino tamén na Diputación. Hai uns prazos de publicación, uns prazos de alegacións e que se demora moitísimo no tempo. O interesante, o que nos interesaba realmente era, dende o Concello, canto antes ter a solución a estes problemas de ingresos, sin ter que esperar na burocracia dos prazos que se exigen para tomar estas decisións.
Se non pode ser, evidentemente, en ningún momento non se falou de non estudialas e non modificalas, pero sí que o importante era eliminar toda esta burocracia, como lles viña dicendo, de alargar no tempo algo que non estaba este goberno disposto a alargar, porque non podemos seguir con esta situación de ter uns gastos que o Concello, a ciudadanía necesita. Hai situacións que saen fora do que é o día a día, que se rompe un semáforo, que hai uns socavóns provocados pola choiva, o que seña. Hai traballos que hai que facer e que supoñen unha actuación rápida. Entón, o importante poder recaudar, facer a delegación daquelo que supón un traballo, como é neste caso neste imposto, que ten unha complexidade técnica importante e que era unha forma de liberar ao Concello de un problema a hora de recaudalo. Por iso se pide a delegación. Grazas. Partido Popular. Bueno, realmente o debate deste punto é se estamos a favor ou non de que a delegación recaude isto. Por eso nos decíamos, para que vamos a meter o tal? Si realmente vamos a votar en contra precisamente polo tema de que non confiamos en que se modifique posteriormente a plusvalía. Usted, cando nos trouxe esta modificación desta ordenanza, nos dixo que era un requisito indispensable levala tal e como estaba e está recollido na acta para que se pudera delegar na Diputación da Coruña. Algo que nos lle dixemos que non nos lo creíamos. Sí, a retirou vostede. Nun pleno. Perdón. Nun pleno, perdón. Que expliquen fala primeiro e despois xa contestamos. Nun pleno se trouxe unha modificación desta ordenanza, da recaudación, do incremento de tareas. Trouxo vostede como concelleira. O seu compañeiro trouxo unha, que era para adaptala á normativa, a jurisprudencia. Eso xa pasou. Vostede, como concelleira desta área, a trouxo aquí, pero a retirou. Pero sí que a trouxo. O sea, de verdad que non se acordará, é que se non se acorda leva usted un ano, vai facer, que, Dios mío, a trouxo vostede aquí a este pleno, e decía que era un requisito imprescindible, que era un requisito imprescindible para poder delegarla na Diputación, que lle decía este partido. Pero usted é a primeira vez que nos fala de que o vai delegar na Diputación. Non, é que estamos falando tal e tum. Dicimos, non, pois non. E usted a retirou, pero a levaron a comisión. É que eu estou sorprendida que nun ano usted xa non se recorde do pouco que trae. É que é increíble, non creo pensar o día que trae un orzamento. Igual xa pensou que o trouxo. Bueno, dito isto, para centrarnos neste punto. Quedou enriba da mesa, usted a retirou, nos convocou o Partido Socialista, o Partido Popular, o Grupo Mixto, nunha reunión no que traía dúas modificacións de ordenanza, tanto dentro do Partido Socialista como dentro do Partido Popular, se lles dixo que non íbamos a aprobar ninguna modificación, nin entrar a debatir, mentres non se modificara esta. E como temos aí esas palabras súas repetidas neste pleno e que constan en acta, é requisito de la Diputación que a ordenanza vaya tal e como está. Está recollido en acta. Nos entendemos que non era verdade. Usted fixo aquel día un brindis ao sol, ou non se acordaba, ou alguén yo dixo. Dito isto, non vamos a votar en contra da delegación, non porque non estemos a favor ou en contra. O que sí é certo é que unha vez que vostedes a modifiquen, pois podemos volver a falar, porque igual o volumen de recaudación que hai aquel momento, e se ustedes se convocan as plazas e sale personal, e xa está o departamento estruturado, como se recaudaban antes, etcétera, etcétera, igual xa non é necesario delegarlo na Diputación, e igual xa non perdemos eses cartos que tanto se lamenta o Partido Socialista que ten que evidentemente percibir a Diputación. Gracias. Partido Socialista. Ben, o Partido Socialista coincide en parte da argumentación do grupo da voceira do Grupo Popular no sentido de que trúxose, a verdade é que se trúxo esta ordenanza a pleno. O que pasa é que se retirou antes de que empezara o pleno, porque o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, presentaba unha serie de enmendas que non estaban dispostos vostedes a aceptar. Entón, ante a posibilidade
manifestada por este portavoz de que se lles iba a votar en contra, antes de perderla, retiraron. E é verdade, quero lembrar que é verdade, porque teño nos meus apuntes, de que se cambiaba o texto legal, nada máis, porque era un requisito que a Diputación pedía para delegar o cobro. Entonces, bueno, o Grupo Municipal Socialista naquel momento entendeu que era o momento de reformular a ordenanza porque era gravemente perxudicial para os veciños de Fene, porque era unha ordenanza que estaba lle quitando aos veciños de Fene cartos do seu peto. É dicir, xa o dixemos naquele momento, cando un cónxuxe dun matrimonio, dunha parella de feito, do que sexa, cando un fillo ou unha filla, un neto, unha neta, é herdeira dun piso, unha casa, ou que sexa, resulta que ten que pagar unha plusvalía por algo que xa era seu, xa quedou demostrado naquele momento de que había un veciño que pagou 1.900 euros de plusvalía a este concello. E vostedes non o creían, e no seguinte pleno trouxen o pago. Trouxen, se o queren, ainda yo podo dar, porque teño subrayado, non se ven os datos da persoa. Me parece que a vostede en concreto yo mostrei persoalmente, que non daba crédito, 1.970 e pico de euros. Ben, entonces, que pasa? Se nós agora aprobáramos neste pensamento que temos que o Concello ten que recadar cartos, ten que ingresar para poder facer o seu labor e dar calidade de vida aos veciños. Se nós agora aprobamos o pago delegado, evidentemente temos a sospeita, e non somos mal pensados, pero temos a sospeita que esta ordenanza xa non ven a pleno, porque xa o que vostedes pretendían, que era pasar o cobro naquel momento a Diputación, xa o teñen feito neste pleno. Co cal lle fago un rogo. Traia primeiro a ordenanza e despois traia o pago delegado. Seguramente chegaremos a consensos. Gracias. Esquerda Unida, algunha intervención? Algúna outra intervención? Non. Pues procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Non se aproba a proposta. Pasamos ao punto número 7. Mocións urxentes non entrou ninguna. Punto número 8. Rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Mire, queríamos preguntarlle polo aparcamento que está detrás da Praza Verde. A semana pasada, o viernes, fíxose como un amaño provisional. Estaba moi cheo de baches, estaba todo desfeito. Se fixo un amaño provisional, sobre todo pola zona que pasaban os vehículos, porque se está utilizando como un camiño polo medio. E queríamos pensar se iban a facer algunha actuación máis, porque nesta semana que pasou volve a estar non na mesma situación, evidentemente, pero está bastante mal. E o viernes, que ademais foi un fin de semana de bastante vento, imposible pasar por ali en relación coas queixas que teñen os veciños, se teñen pensado facer algunha actuación máis. Por parte da Secretaría do Estado, lle solicitan un informe sobre o proceso de estabilización, se nos podería decir algo ao respecto, que o vimos por rexistro de entrada. Queríamos preguntarlle tamén en relación coa praza de aparcamento de Correos, que xa lle preguntábamos no anterior pleno, nos decían que iban solicitar unha autorización, e que se non iban a proceder a borralo. Vemos que a día de hoxe non teñen a licencia otorgada e queríamos saber cando teñen pensado borrar esa señalización e tamén reiterarlle a concelleira que nos faga chegar os informes técnicos nos que se basaron para establecer a plaza de Correos ali, que xa fai un mes, temos 5 días, pero ainda non nos chegaron. E agora tamén os informes, se hai outros novos en relación a este punto. Tamén estamos pendentes, en canto a sinalización, dos informes técnicos que amparan o establecemento
de sinalización de dirección única que non sei como se chama, que une o cementerio Sí, perdón. Sí. Na Loira. Bueno, pois perdón. Mira, tamén queríamos preguntar se xa atenderon as reivindicacións dunha veciña que solicitaba po 10 de maio que se revisase que se amañase unha beirarrúa en Avenida Naturales. Tamén se xa atenderon a reclamación dun veciño que presentaba unha solicitú para mellorar a visibilidade da estrada de Cabanas. Unha limpeza de rede pluviais na rúa Tras do Cádavo. Sabemos que se limpou o acceso a algunha praia, pero hai veciños da Rúa do Fonte e da Baixa do Camiño de Almieiras que se queixan de que non se limpan as cunetas ni se desbroza a maleza. Entón, queríamos preguntar, e isto tamén ven en relación con unha queixa que nos trasladan tamén veciños da parte da Bombilla de Barallobre, que nos preguntan tamén cando van a pasar a limpeza de cunetas, e aproveitamos tamén para preguntarlle a concelleira se ten previsto algún plan de limpeza xeral por zonas, igual que como rebacheos, se ten pensado facelo e cando ten pensado inicialo. Volvemos a reiterarlle un rogo que se fixeron, unha pregunta, neste caso, que a primeira vez o fixemos como un rogo, se se gestionara coa Deputación o amaño da Rúa da Fraga, se teñen algunha resposta, se fixeron vostedes algo, xa van dos plenos que preguntamos, cada día está máis deteriorado. Continúan as queixas pola falta de limpeza de malezas no polígono, esta vez na zona de Fene. Tamén lle rogaría, entre fincas, entre parcelas, tamén lle rogaría que reiteraran ao Concello limítrofe a limpeza do vial, porque limparon hoxe, pero moi mal. Entonces, que lle reiteren, porque realmente por donde vai a xente sigue estando os toxos ali, o sea que se deberon de marchar sin mirar. Tamén no Camiño do Castro vemos unhas solicitudes de amaño dun camiño, que entendemos que o que vai incluído no POS, pero tamén que piden columpios para os nenos. Si o vimos por rexistro de entrada, non sabemos por el Camiño do Castro, pero non sabemos se refire ao mismo. Despois queremos preguntarlle polo tema dos orzamentos. Estamos no mes de xuño, cando fan vostedes alusión a ese informe da Consellería de Facenda, que lles di do Ministerio, perdón, que lles dice que existen, que tomen ustedes medidas. Creo que unha boa medida sería facer ese orzamento. Si teñen vostedes preparalo, presentalo, si xa esperan para o ano que ven, que nos digan ustedes algo. Tamén lle pedíamos á Concelleira de Servicios Sociais que nos dera traslado da execución orzamentaria das axudas sociais de emerxencia que se deran hasta este trimestre está rematando, pero no primeiro trimestre, nos datos que nos puidera facilitar da execución orzamentaria. Ben motivada esta pregunta polo tema deses cambios, desas modificacións a decretos que se están facendo nesas partidas, e tamén que se nos dera traslado, ainda que nos contestaba de viva voz que entendía que non existía ningunha axuda pendiente de axudicar, pois nese caso que non lo confirme. E tamén a altura do Parque do Piñeiro de Limodre, non sei se isto xa o preguntamos ou o rogamos en algunha comisión, en algún pleno, que sigue, que, por unha existencia dunhas árbores, deben de ser tullas, impiden a visibilidade porque están tapando a iluminación das farolas. Si poden pasar por ali a solucionar iso. E outro tema de malezas, despois pasado a Viacua, aquí na zona urbana, no edificio ao lado de Viacua no seguinte, a maleza que está aí está invadindo a beira rúa, e, está moi ben requerir ao alcalde de Cabanas que limpe por onde van os viandantes o polígono, a zona comercial, pero aquí o temos aí ao lado e non digo xa o que é a finca, pero sí o que o acceso da beira rúa. E nada máis. Moitas gracias. Partido Socialista.
Sí, vamos a ver. Temos constancia dun escrito que entrou o 18 de abril por rexistro, no cal un veciño se fai preguntas no senso de cando unha rotura na condución de agua do Concello tirou o muro do campo da festa de Fene, non? Entón, parece ser, por lo que pongo no seu escrito, que nas actuacións que se fixeron para reparar esta rotura de agua se botou formigón no camiño inglés. E el, cando ten que facer... Bueno, aquí ven acompañado o escrito de fotografías, non me estou inventando. Cando este veciño require facer alguna obra, como pintado da casa tal, Patrimonio lle pon unhas condicións que ten que cumplir. El se pregunta se Patrimonio lle deixou ao Concello botar formigón nun camiño que está aglomerado, etc. E, como sospeita que non, que se asuste esta reparación a Patrimonio, é o que pide o veciño. Entón, queríamos saber que actuacións fixo o Concello ou ten que facer, ou que informe ten de Patrimonio, si se pidiu, ou si Patrimonio deixou facer esa reparación con formigón, ou si está pendente polo Goberno do Concello de Fene rematar esa actuación e non está todavía acabada e por iso foi un parche para sair adiante o do formigón. Ben, tamén queríamos preguntar ao Goberno con respecto a estas dúas últimas semanas apareceu un reportaxe en televisión da inquedanza dos veciños da zona de Perlío en canto a que había uns pisos ocupados, parecía ser tal, e non sabemos que actuacións levou a cabo o goberno local, si é que tivo alguna actuación que levar a cabo, o digo para calmar aos veciños, non? Si o goberno levou alguna actuación ou non. A pregunta é moi sinxela. Se fixeron eco desta reportaxe de televisión ou das inquedanzas de algúns veciños, e se fixeron, que contestaron ou que actuacións fixeron. Non entramos a valorar si é unha ocupación ilegal ou non, porque non temos elementos para enxuiciar iso, non? Queríamos tamén preguntar polo tema do chan da Plaza Verde de Perlío. Este partido, en alguna ocasión, fixo alusión ao esvaradiza que é esa pista, que está motivando caída de nenos e de persoas maiores, e se nos contestou desde a Concelleira de Obras e Servicios que tan pronto puderan, que xa tiñan unha especie de estudio para facer a actuación aí, correxir ese defecto do chan da pista, non? Entón, dentro das justificacións que se nos daba era que, debido ao mal tempo, evidentemente non se podía facer ningún tipo de actuación. E nos aproveitamos que agora ven o bon tempo para preguntarlle á concelleira se vai facer nestos 3 meses que temos sin choiva a actuación que vostede mesma dixo que era necesaria. E, sobre todo, yo digo por un detalle, o traemos a pleno por un detalle, ao mellor traeríamos o pleno seguinte, o traemos porque nos enteramos que fai 3 meses un veciño de Fene caeu e rompeu un oso. Xa non me lembro se era da perna ou do brazo, pero se quere, para o próximo pleno, traio eu parte. Pero, pero quero dicir que é grave que un vecino rompa, non, digo porque a veces hai que traer documentos para acreditar, non? Como o tema da plusvalía, se é necesario traio o informe médico, porque así mo deixaron ver. Pero o que é certo é que é lamentable, verdadeiramente lamentable, que un veciño esvare nunha pista municipal e rompa un oso do corpo. Non sei se era... Ben. Entón, a pregunta é para cando ten previsto vostede facer esas actuacións no chan da pista verde e ao mesmo tempo nos círculos de ferro que rodean as árbores que están levantados e que fan que nenos tropecen e maiores tamén, co peligro que ten. Outra pregunta que queríamos facer é que todos somos conscientes de que cando o río Cádabo fai das súas, as fai gordas. E
lembro que fai no 24, creo que fora de decembro do 2020, xa non me, do 2022, xa do 2022, verdad, é que queda tan lonxe, caeu o muro que hai nas casas de enfrente a Aguilar. Entonces, para cando se ten pensado repoñer ese muro, ou se xa estimaron o custo, hai que esperar un pouco máis, a que teñamos a recaudación da tasa EDAR, por exemplo, non? Bueno, quero dicir, interesámonos por ver, porque hai veciños aí que están preocupados e para cando. Algún veciño aínda tense na mañar o coche, creo que esnaquizou no muro cando caeu porque o tiña aparcado ali. Bueno, ahora tócanlle as sinalizacións non vou traer o tema a coalición das sinalizacións dos pasos de peóns, as sinalizacións verticais luminosas, non, porque a verdade é que vostede sabe que ensinei vídeos na que ás veces funcionaba e ás veces non. Non sei se a inversión que se fixo, parece os pimientos de Padrón, uns pica, outros non. Pois o semáforo, a sinalización vertical de Fene unhas veces funciona e outras non. A verdade é que considero que foi unha inversión importante, foi necesaria, xusta, e habería que intentar que funcionaran sempre. E lle vou dar un dato, e xa yo dixen outra vez, indo para Barallobre, nas curvas peligrosas, as dúas sinalizacións que ten a Xunta de Galicia funcionan sempre, de día e de noite. Faga vento, choiva, neve. Non sei por qué as de Fene non poden funcionar. Bueno, si sei por qué, xa yo comentei a vostede, porque a placa solar que capta enerxía en Fene é así, e a que teña a Xunta son así. Digo eu, ao marxen de que poda fallar porque os mecanismos estén mal. Pero bueno, non somos nós quen teñamos que decir, pero vostede me dixo en alguna ocasión que estaba a piques de, a mellor, que estaban en garantía e faltaba pouco, canto antes. Tamén quero comentarlle que reparouse recentemente, non fai máis dun mes, aunque para mí o tempo pasa moi rápido, a mellor fai algo máis, o semáforo de Limodre. O semáforo de Limodre, a semana pasada, o venres, a parte alta do semáforo, en cor vermella, parpadeaba que parecía que iba a estropearse. Algo debe de estar funcionando mal, ou non sei se está amañado, a mellor ya, pero bueno. Sigue parpadeando. Bueno, o digo porque a mellor vai estropearse en breve, e canto antes, a mellor é unha cousa menor, e se pode solucionar sin que se estropee, e volvamos a estar 5 meses sin semáforo nun sitio peligroso. Voulle dar outro dato, o semáforo de Maniños, sentido Maniños-Fene. Como vostede sabe, está nun cruce bastante peligroso pola cantidad de tráfico que hai de cara á Armada, de cada a parte do Peirao de Maniños, etc. Bueno, toda a Estrada da Palma. Ben, esta semana deixou de funcionar a luz vermella alta. Co cal, cando ves circulando por aí, nada máis que ves a luz vermella baixa, a que está baixiña, a que non se ve precisamente hasta que estás chegando ao semáforo, co cal pode haber un problema de colisións entre coches. O antes posible que se amañe este semáforo, non? E agora tocalle aos volardos. Como vostede lembrará, na rúa tras do Cábado, en distintas ocasións, este grupo municipal trouxo a coalición que os peóns non poden pasar. Que, por favor, que puxeran volardos o antes posible, porque é unha rúa onde hai considerables grupos de casas, de cara ao Parque do Pallaso, que a xente baixa por aí, e a verdade é que non teñen sitio, teñen que vir polo medio da calzada. Pois ben, cal foi a nosa sorpresa que vimos que ao longo deste mes o Concello de Fene, con bo criterio, non digo que non, puxo volardos en cantidad de sitios, pero non os puxo na rúa tras do Cábado. Os puxo en sitios onde non hai ningún peligro para a seguridade dos peóns, como poden ser para o acceso ás naves do Concello na rúa que hai
entre a zapatería e tal, puso unha cantidad de volardos aí, en outros sitios puso, non os vou a citar, pero en 2, 3 sitios vin volardos, e no sitio que é máis necesario, a xuicio deste grupo municipal, resulta que aínda estamos, despois de 4 ou 5 meses que vimos pedindo, sin poñelos. A ver, un poquinho máis de rigor. Seguimos. Mire, a verdade é que supoño que a vostede, supoño non, teño a convicción de que a vostede as crianzas lle importan. Bueno, pois eu vou dicir, hai un banco no parque infantil, diante do parque infantil de San Valentín, diante do polideportivo, que ten os tornillos á vista. Quitaron unha táboa, alguén fixo algún destrago ali, e a parte da táboa que queda ten unhas puntas de madeira que algún neno vaise mancar. Canto antes, por favor, repóñase a táboa de madeira que lle falta a ese banco para evitar que algún neno vaya correndo e non mire, porque a veces van un pouco alocados dentro do que podense marcar cos tornillos que quedan á vista. É que, se quere, lle ensino as fotos que as teño. As ten vostede tamén, non? Pois canto antes. Ben, sabe vostede que a varanda que dá ao campo da festa de Fene desde a rúa Conces, sabe vostede que está oscilando continuamente, que a xente que se suxeita a ela fai un temblor. Desde a rúa Conces ao campo da festa, ao lado da Casa da Cultura. Aí temos unha varanda de acero inoxidable, temos dúas, pero hai unha que está arrimada ao muro, a que está arrimada ao muro que está pintado de blanco, que a verdade é que está bastante desanclada, calqueira día pode desanclarse e provocar un accidente en algunha persoa maior que se suxeite nela. Ben, tamén nos gustaría falar de outra varanda, que quizás incluso hasta teña máis peligro. A varanda que está enfrente da Sociedade Cultural Deportiva e Recreativa do Perlío. Esa varanda que está nas pistas, esa varanda, a verdade é que facelle unha actuación. Calqueira día aí apóllase cantidade de xente maior, de nenos, e calqueira día podemos ter un accidente innecesario, cando poñendo de 4 puntos de suxección se mantendrá fixa. Agora, para o concelleiro de Cultura, Cultura e, tamén Deportes. Sabemos que recentemente Deportes sacou a reserva de prazas para as escolas deportivas do vendeiro ano. Digo isto porque no seu momento este grupo municipal fixolle o rogo ao concelleiro de Cultura que foran da man, tanto Cultura e Deportes, e que cando sacaran as prazas para o vindeiro ano que puderan sacalas ao mesmo tempo. Entón, é certo que Deportes, non sei se Cultura e Deportes falaron, a verdade é que espero que mo expliquen, nos lo expliquen aquí a todos, pero o certo é que Deportes xa sacou a reserva de plazas para o vindeiro curso escolar, pero Cultura non a sacou. Quero lembrar que o concelleiro de Cultura, no seu momento, cando este grupo municipal fixo alusións a este tema, tomou nota e o veía consentido de que se fixera así, que saíran xuntos a reserva de plazas, tanto para un como para outro. Porque de non ser así, xa o explicábamos naquel momento, o problema que van ter as familias é que agora fan unha reserva de plaza para unha actividade deportiva e cando veña a reserva de plaza, que vexo que vai pasar, espero que non, que poden poñer remedio, pero se non lle poñen remedio, vai pasar como os anos anteriores. As plazas, por exemplo, para a música, van sair en setembro, e as familias en setembro xa teñen escollidas as actividades deportivas, e moitas non van poder compaxinar as que queren para os seus fillos. Van ter que renunciar a alguna, mentres que se saen ao mesmo tempo música e deporte, por exemplo, pois xa poden elixir con máis rigor, con máis... Entonces, a ver, se se pode solucionar e pode sair Cultura agora, pois
lle facemos o rogo ao concelleiro que poña todo o seu traballo para que isto saia adiante en unha, en 2 semanas e podan os pais ter ao mesmo tempo a posibilidade de elección. E se acaba as deportivas as súas aínda non saíron, as de música, pois que busquen unha maneira de que as familias podan conciliar ambas. De algún xeito seguro que se pode facer. O que tamén me gustaría, neste sentido, entrou un escrito, tamén para o Concelleiro de Cultura, falando do mesmo, non? Entrou un escrito dunha nai que presentou un escrito no sentido no que eu dicía. Eda decía un escrito telemáticamente no Concello. Non sei se vostede o coñece e lle contestou xa. Me gustaría saber se lle contestou a esta nai a este escrito que xa leva días no Concello, non? Desde que saíron as prazas deportivas, según informaron. En este escrito, a nai decía na súa exposición que non consideraba xusto o sistema de matriculación das escolas de música comparando con outros servicios como as escolas deportivas. Decía que era perxudicial para o alumnado da escola de música estar pendente cada ano, estou lendo textualmente, da matrícula e dos horarios e que a súa continuidade dependera de que te collan o teléfono antes de que remate o prazo. Eu non sabía que isto había que facelo así, desta maneira, pero isto sigue coa súa exposición a nai. Isto non acontece nas escolas deportivas, que teñen un sistema de reserva de praza dun curso para outro, primando que xa estiveran na mesma actividade para obter plaza. Bueno, sigue coa súa exposición e solicita que teñan en conta solicita a nai que a teñan en conta a preferencia para a matrícula de persoas que xa están neste curso na escola de música, que os horarios da mesma vayan acordes ás idades dos nenos e non aos ocos que quedan libres cando consigues que te collan o teléfono. Bueno, tamén pide que se manteña a profesora actual porque todos os pais que van á música están encantados con ela, non? Con respecto ao urbanismo, nos gustaría que o concelleiro nos contestase a unhas preguntas. Pero antes queríamos lembrar que o Plan Xeral de Ordenación Urbana, o Plan de Urbanismo, cando se iniciou e se aprobou foi no 1975, que a primeira revisión se lle fizo en 1985, 10 anos despois. Que a segunda revisión se fixo en 2002 e foi aprobada no 2003 e publicada no 27 de febreiro de 2003. Co cal xa pasaron 17 anos desde esta revisión hasta o día de hoxe. Perdón, pasaron 17 anos entre a primeira e a segunda. Entre estas xa pasaron a que vamos a acometer ou queremos acometer, que sería a terceira revisión, levamos xa 21 anos sin revisar, desde o ano 2003. Para o Grupo Municipal Socialista consideramos que FENE está paralizado no sector da construción de vivenda nova. Xa o dixemos no seu momento por culpa das APEs, das zonas de plantamento específico, que quero lembrar que afectan a 380.000 metros cuadrados en FENE, urbanizables, edificables. Este Grupo Municipal Socialista, nunha reunión o 28 de abril do 2023, no Círculo Cultural Recreativo de Perlío, onde estábamos todos os grupos que nos presentábamos ás eleccións, todos representantes de cada grupo. Este grupo, naquela reunión convocados pola Plataforma por Urbanismo de FENE, nos comprometimos públicamente a levar a cabo nesta legislatura, se gobernábamos, e lóxicamente sigue sendo o mesmo compromiso desde a oposición, que levaríamos adiante a revisión
do plan de urbanismo. Entón, desde a oposición, vemos que xa pasou un ano que, de momento, non está contratado coa empresa que vai levar a cabo a revisión, e a verdade é que nos preocupa, porque hemos falado moitas veces desto, vemos voluntade no concelleiro de que se leve a cabo, pero non vemos materializado, por favor, non vemos materializado, que se concrete nun contrato. Entón, pedimos ao concelleiro que, por favor, o antes posible, concrete nun contrato a revisión do plan de urbanismo. Outro tema que queremos que nos contesten, señor concelleiro de urbanismo, é polo saneamento da Rañoa. Si xa sabemos, xa sei que vostede dá conta en todas as comisións de como van todas as obras e tal, o cal nos parece moi correcto. Pero para que quede constancia aquí, porque hai veciños que nos han estado preguntando, para que quede constancia aquí o podan ver a través do vídeo que se colga do pleno. O saneamento da Rañoa. Cando poderán os veciños ter xa verdadeiramente en funcionamento este servicio público? O saneamento da Rañoa, como vostede ben nos recorda sempre, do post de 2021. Vai a Lagarteira, Orra e Rañoa todo xunto, non? E logo, para a concelleira de servicios, quedábame aquí outra, mire, entre a Rúa Meineral e a Rúa da Paz, xunto ao estanco de Perlío, para concretarlle máis, hai un socavón que foi reparado recentemente botándolle gravilla. O socavón xa está de novo outra vez, escasamente ha durado 2 semanas. Eu pídolle unha actuación máis contundente, un aglomerado, non sei, non son técnico, ni sei. Teño as fotos, que mas pasaron precisamente hoxe pola mañá. Toda a gravilla xa está fora, e xa temos o socavón outra vez ali. Entón, por favor, fagamos alguna actuación con un poquinho máis de calado. Despois, queremos facer referencia a unha sinalización vertical de stop. A verdade é que nos preocupa polo que implica de seguridade vial. É unha sinal que está entre a Rúa Cádavo, cruce coa Rúa San Salvador, xunto aí por onde está o casino o que dicen casino de Perlío, o Círculo Cultural Recreativo de Perlío. Esa sinal non ten para nada o reflectante que permite que esa sinal se vexa na noite. Entón, pode que haxa peligro pola noite, porque ao non ter o reflectante non se ve hasta que estás en riba dela. E despois, os veciños de Perlío, de Sillobre, veñen pedindo en varias ocasións que, hoxe en concreto, digo porque estivemos por ali mirando como estaba a zona de Sillobre, o Grupo Municipal Socialista, e nos decían, oye, para cando o alcantarillado, porque andamos coas fosas sépticas e tal. Bueno, pois intentaremos que non se demore moito, non? E pouco máis. Perdón, señor alcalde, nos quedaba un rogo. Podemos facelo? Antes de empezar. Un rogo para a concelleira de servicios. Un camiño que arranxaron ali en Barallobre, ao lado do Cine Adriano, que está, leva un mes amañado e está cerrado. Como se amañou? Se amañou con Zahorres. Xa deron conta que se amañara. Pero, quero dicir, está cerrado, non se pode transitar por él. Moi ben. Moi ben. Bueno, vamos a empezar. Eu creo que para a alcaldía vou a contestar en unha cousa en concreto que máis ou menos foi a que mirei eu porque me chamou a atención. Efectivamente, hai un escrito, non lembro a data, usted me di que é do día 18 de abril, será do 18 de abril. Sí, non, pero digo, non me lembro a data, pero sei do que me fala. E me chama moitísimo, pero moitísimo a atención o escrito ese veciño. Sí, me chama moitísimo a atención porque ese veciño foi concelleiro deste concello e sabe como funcionan as cousas. E as inmediateces, e máis no Camiño de Santiago, e máis en reparacións de roturas, responsabilidade de Viacua, o Concello non o fai. En ese caso en concreto, a reparación
Se pode dar conta, eu para máis estuve ali aquel día que rompeu varias veces, a obra foi houbo que abrir un boso cabón ali de moitos metros cuadrados, a rotura estaba moi abaixo, imagínese como foi a rotura que foi a que tirou o muro da pista municipal de Fene. Entón, eso foi responsabilidade de Viacua, era un tema de Viacua, da auga. Viacua fixo a obra, estuvo ali 2 ou 3 días porque tuvo que cortar todo, e o que fixo Viacua foi facer unha reparación de urxencia, dar parte tamén ao seu seguro, porque o muro de abaixo terá que amañalo Viacua co seu seguro, cousa que xa está, creo que, máis ou menos arranxada, e o que fixo Viacua foi pedir os permisos precisamente a Patrimonio para poder facer a obra ahora en condicións. Sabe vostede que Patrimonio, e por eso me extraña que ese concelleiro tamén, ou ese ex-concelleiro tamén o sabe, que pedir un permiso a Patrimonio no camiño, para máis no camiño inglés, sobre o propio camiño inglés, non lle dan un permiso a ninguén dun día para outro. Entón, o que se fixo é unha reparación de urxencia, esperando ahora os permisos, pero lle podo garantizar que se vostede veu como estaban... Eu tamén teño fotos, porque tamén estuve ali ese día en varias ocasións. E lle podo decir que a obra foi unha obra moi complicada, a unha moitísima profundidade, e ahora están pendentes de poder facer a obra cando lles den os permisos correspondientes. Por eso me extraña que se pense que a inmediatez en ese tipo de obras o que se fixo foi tapar todo para que se poda seguir utilizando a vía, porque a outra opción era ter a vida cortada durante meses, que creo que iba a ser bastante peor a solución. Entón, eses son os motivos, e xa digo, me extrañou moito que o mandou escrito non sepa como funciona eso, porque non é fácil. Claro que hai que pedir permiso ao Patrimonio, por eso está así. Hasta que chegue o permiso, é unha solución, un parche puntual, lóxicamente. Bueno, concelleira de Servicios. Pois, referente ao aparcamento de detrás da Praza Verde, fíxose unha reparación provisional, estes días volveu a facer mal tempo, bueno, pois sí que se reparará un pouco máis para cando veña melloría, que entre ventos e ven unha semana boa e tampouco dá tempo a moito máis. O informe de estabilización, eu penso, moitas veces piden información sobre como van as plazas, que, por certo, en este Concello hai que felicitar as traballadoras e os traballadores porque realmente é unha pasada o ben que está indo toda a estabilización co complexa que foi e, bueno, supoño que será eso, pero de todas maneiras confirmarei. Sobre o aparcamento de correos, eu... E a seguinte, que a do Barallobre, igual entreguei informes e expliquei a situación. De haber a Rúa de Naturais sí que están amañadas, polo menos, bueno, tiñamos algunhas plaquetas que estaban movidas, que estaban mal, están todas amañadas. Na Estrada de Cabanas igual había unha pequena fochanca e tamén está amañada. Un rexistro detrás do Cádavo, ahora mesmo non me acordo, sei que entrou ese papel, esa solicitude, pero ahora mesmo non recordo se xa está listo, pero bueno, mirarei, porque foron varios todos estes días as reparacións que se estuveron facendo. Dos desbroces están na zona de Limodre, na zona das praias, comezaron en Limodre fai hoxe xoves, creo que o mércores, empezaron o mércores, está desbrozado Magalofes, Perlío, está desbrozado prácticamente todo Fene, está desbrozado a zona de San Valentín, o Regueiro, se está desbrozando Barallobre, se está desbrozando Sillobre, e se comezará tamén ahora en Sillobre, polo tanto, desbroces en marcha. Rebacheo e pintado, tamén comentei na comisión, cando mellore o tempo, pois sí que hai un plan de rebacheos, hai un plan de pintados, pero, bueno, sempre esperando a melloría.
Na estrada da Diputación, da Rúa da Fraga, varios incidentes que houve en estradas de titularidade da Diputación. Estuvemos a semana pasada e esta semana coa persoa responsable desta zona de obras e comentounos que van a rematar a zona que quedou aquí da Rúa da Fraga, donde rematou o aglomerado, que foi aquí un pouco antes de Correos, hasta o cruce con Marqués de Figueroa. Insistimos outra vez en que nos interesaba ter a titularidade desa estrada ao Concello e dixeron que era probable que cando remataran de amañala toda, que probablemente sí que a pasaran ao Concello. A maleza en Vilar do Colo, nos que anduvemos estes días, a verdad que nos sorprendimos cando empezamos a ver que había unha parte desbrozada. Certamente, o primeiro que comentamos é que mal está feito, porque está horroroso, pero insistiremos en que o fagan un pouco mellor, porque a verdad é que se queda así, fatal. Espero que non, que estén traballando e vamos a darlle uns días que tamén supoño que, se están traballando, hai que esperar. Non sei, a zona de Vilar do Colo, creo que me decía que había... era malezas entre denuncias, eso, columpios no Castro, no, eu penso que igual, quero entender, é que coincide, que confunden, que houve un rexistro de que se puxeran columpios aquí. É a única que recibimos de, para mellorar o parque, poñer uns columpios. Solamente esa, non houve ningunha máis. Pero aquí no parque do Concello. Sobre a execución orzamentaria, que pedironme as súas compañeiras, creo que vostede tamén estaba na comisión, sabía que algunha non me acordaba quen, dixen que na próxima comisión pasaría toda esa documentación, como estou facendo en todas as comisións cando se me solicita documentación. O Parque de Piñeiro sí que é certo que hai esas tullas que están moi altas. Estuvemos facendo unha limpeza en todo o que o alumeado deste Concello, intentando toda a maleza que sobrepasaba, limpar un pouco, porque a veces se fai complicado, aínda que no Departamento de Urbanismo traballase moito en ese tema, a veces hai que ir ao Concello e quitar algunha maleza, porque senón corre en perigo o noso alumeado. Este caso, é certo que xa non lo comentou o seu compañeiro, sabemos de como está a situación, hai un requerimento, se vemos que non atenden, teremos que tomar medidas sobre esa zona. E ao lado aquí abaixo, na Rúa da Fraga, sí que é certo que saen é maleza que teñen o propio edificio. Eu penso que están acostumbrados a que cando se pasa, se recorta. Intentaremos que tamén o fagan eles, porque é parte da súa propiedade. E senón, claro, cando se pase facendo limpeza por aí, quitaremos esas ramas que saen para fora. E o camiño que me decía o seu compañeiro, o Cine Adriano, é que pretendemos que sexa un camiño da pé. Entón, de momento, hai un valado ali posto. Estamos valorando, porque a demanda de veciños e veciñas é que sexa un camiño para pasear e un camiño da pé, non un camiño para que pasen os coches. Entón, seguramente poñeremos algún volardo para que se poida, os volardos de Joaquín, para que se poida pasear e non pasen os coches, porque os coches realmente teñen estrada para circular. Alcalde, se quere, continúo. Non me quedou nada, creo que para o Partido Popular, para o Partido Socialista, dos pisos ocupados, a día de hoxe a Policía Local deste Concello, como así o fixo saber aos medios que chamaron, non ten constancia de que hai ningunha ocupación. Hai outras circunstancias, pero non unha ocupación. Se queren, podemos falalo na comisión, porque para algún dato que se poida dar, non creo que sexa este o lugar de nomear a ningunha persoa, pero a día de hoxe, Policía Local non ten constancia.
O chan da Praza Verde, estamos de acordo, e eu volvo a repetir que esa obra foi horrorosa, horrorosa. Eu non creo que fora a única, non son a única concelleira que pasou por este concello que levara servicios e así sigue esa praza e, insisto, unha mala execución do plan E daquel momento. Entón, eu xa dixen que sí que intentaríamos facer, bueno, pois era un tema de area, poñer unha area cando o tempo permita e cando se poida. Bueno, quero decir, 3 días de bon tempo, mire que bonita nos quedou a beirarrúa de Tarrío e hubo que parar, sí, bueno, un trozo. Son traballadores excelentes en este concello, máquinas non son, van pouco a pouco, eso leva moito traballo, como vostede vería, e hai moitas cousas que atender, e o está facendo o persoal do Concello de Fene, o cal é moito de agradecer do excelente traballo que están realizando. Polo tanto, se continuará esa beirarrúa, todo o Tarrío, igual que se continuarán e se farán en outras parroquias. Pero, bueno, o tempo tampouco foi o mellor de todos. Levamos 4 días de bon. Vamos a dar un pouco de marxen para que se poida traballar. De todas maneiras, agradece moito todas, casi todo aquí o que me di, eu consideraría que son rogos e se agradecen moito porque está ben, se vostedes pasean polo Concello e polas parroquias, se agradece a colaboración sempre. O semáforo de Limodre, podería decirlle que, como expliquei na comisión, o que se estropeou foi a placa base. Entonces, esa foi a que reparada. Comentei que era un semáforo de moitos anos, levou un tempo que non había, hubo que facela, e, pois mira, onte ou antonte pasamos por ali, nos debeu de coincidir o semáforo en verde, ahora que me dou conta, porque non vimos. Claro, pois pode ser que pasáramos en verde, se non, se o vemos, evidentemente se vai ali. Non sabíamos, polo menos eu non o sabía, tomo nota e pasarei o aviso. O mismo que me pasa co semáforo de Maniños. Tamén me acaba de decir agora o meu compañeiro, pois tampouco o sabía. Sí que hai un límite. Bueno, isto así descendido está ben, pero si tes 3 furgonetas aparcadas á dereita, que era o caso, hasta que, como el semáforo está en rojo, la parte alta, yo no la veo en roja, pienso que está en verde. Voy a 50, a lo que marca, y de repente, después de la última furgoneta, está el semáforo rojo. Tuve que clavar el coche. El de atrás se debió de acordar de todos mis santos. Y menos mal que no me dio. Entonces, lo digo más que nada por eso, no lo digo por los límites que están muy bien apuntados, pero uno los cumple. Últimamente más, porque no sé si sabrán que el radar está un día sí y otro también en esa zona. Sandra, por favor, continúe. Me desestabiliza vostede, de verdade, A ver, me desestabiliza moitísimo. Os plenos tamén teñen que tener estas cousas. Sí. Continúo. Os volardos detrás do cádabo. Pois mire, precisamente estes días, falando co xefe de policía local, que, bueno, estuvemos mirando e dándolle voltas, porque tampouco son a veces decisións que se poden tomar, porque todo ten o bon e o malo. Se poñemos volardos, quitamos aparcamento, se quitamos aparcamento, nos queixamos tamén de que non se pode aparcar. Sí, hai. Entonces, consultando coa policía local, en este caso coa xefatura, pois sí que vemos algunha solución que xa direi, porque insisto que sabemos como está a situación, está máis que analizada a situación, temos 2 opcións para levar a cabo, non sabemos por cal tirar, entón eu espero que a policía realmente remate ese informe que está facendo das 2 maneiras de actuar. Despois o comentaremos aquí, que non teño, unha comisión, non teño ningún problema, e tamén para que valoren vostedes as 2 opcións que hai, porque ninguna é
vai contentar a todo o mundo. Entonces, bueno, tamén poñer en coñecemento de vostedes. Cales serían? O Banco de San Valentín, si é certo, bueno, houve aí, puxose un día, bueno, parece que ese banco está maldito, volveu a pasar de que esa táboa volveu a romper, tiña unha cinta, estes días está con unha cinta, bueno, intentamos, hoxe non hai cinta, bueno, pois tamén se a quitan, tampouco, a que sí, pois se a quitan, volveremos a poñela e o repararemos. A varanda do campo da festa, do casino de Perlío, estas todas pasaremos a revisar. O do Fochanca que me decía do estanco de Perlío miraremos tamén, e a sinal de stop exactamente igual. E eu non teño nada máis, ni nada menos. Sí? Que? Eso é... Pero a restaurar... Claro, é urbanismo e obras. Sí, concelleiro de Obras e Urbanismo, por favor. Pois xa, empezando por aí, está o proxecto ese muro de contención, está un proxecto realizado, un proxecto que xa revisou un enxeñeiro municipal que xa non está, un proxecto que foi modificado a instancias do propio enxeñeiro porque para el non cumplía suficientemente, bueno, non era suficientemente contundente, e agora parece que sí. E, bueno, ese proxecto está pendente de dotación orzamentaria e pouco máis, non? E estaba eu agora repasando en relación ás obras, que a obra que preguntaban de saneamento da Rañoa, está pendente simplemente foi unha obra de 123.000 euros, unha obra que fixo o Concello, como si se acordan, o Concello con cartos propios, debido a que foi unha obra que se perdeu por alongar os prazos excesivamente, por modificacións de proxectos, por modificacións que houve, aparecer o gas, ter que facer un bombeo, bueno, unha serie de problemas burocráticos importantes, e esa obra está rematada e agora tan só queda o que é a conexión eléctrica do bombeo. Só queda eso. E iso estaba pendente non quero mentir, non sei se de informe técnico da enxeñeira ou xa está visto por ela e de axudicalo, de contratalo. É unha obra pequeniña, pero non estaba prevista no proxecto, e iso é un problema. Non estaba previsto no proxecto porque o que estaba previsto no proxecto era unha cometida eléctrica da liña eléctrica. E chegou Fenosa, despois de dicir unha cousa, di que fai falta unha liña específica para o propio bombeo, non? E iso fai que se modifique a cometida eléctrica dese bombeo, non? Pero quero dicir que aí falta tamén outros, e eu entendo que a xente de Poralista é enfadada, pero aquí aprobamos 123.000 para a Rañoa e aprobou este pleno e 109.000 para a dotación de auga en toda esa zona, na Lagarteira, no Revolto, na Calzada e arriba, que foi a obra que caeu en desgracia coa empresa que foi ao tacho. Entonces, e ahora a donde iba? Nas tres últimas páxinas do perfil do contratante que falamos de obras do 21 ao 24 hai 1.900.000 euros e es que non as vos ali o traballo aí se está sacando moitísimo e algún ten problemillas administrativos ou que Costas tarda en dar o permiso para o tema da área recreativa en San Valentín ou a DIF tarda na rúa Antonio Montero, pero bueno, van saindo, pero que as dúas aí de Sillobre caeron en moi mala sorte, porque intención de dotar esos servicios, este pleno aprobounos e se están, quero dicir, administrativamente se moveron ata onde petaron, non? En todo caso, o tema eléctrico este sí que non ten problema, quero dicir, este é máis un problema de instaladores, non o sei, pero bueno, na comisión sí que lle informo de como está isto. E despois, tamén quero dicir que no último ano, na última páxina do perfil do contratante, hai nada máis e nada menos que 1.013.954 euros en obra.
E iso require informes, sabe, pasamos de ter dous enxeñeiros a ter unha soa interina, contamos que a finais de mes de xuño, seña o último examen, pode haber xa un funcionario ou funcionaria titular do posto e intentaremos manter unha acumulación de tarefas para reforzar ao departamento, bueno, pois polo menos que todo isto de obras se manteña, obras e informes, que hai moitísimos solicitudes tanto de Navantia, Polígono, como de suministradoras tanto de gas como de electricidade, que tamén hai que informar, non? Agora hai moitísimo traballo aí e, bueno, a intención é que todo vaya o mellor posible. O problema é que cando hai un atasco nunha destas cuestións, venseña dunha autorización sectorial, venseña unha modificación no orzamento do proxecto, pois os prazos xa se dilatan demasiado, non? E en canto ao plan xeral, coincido totalmente co que di, nós temos ese mismo compromiso, eu teño ese compromiso e esa preocupación, e lamentablemente este Concello, a pesar do gran esforzo que fai en ter todo o personal ao día, é unha desgracia, pero non conseguimos ter personal ao día, co cal nos costa administrativamente moito sacar todo adiante, e é unha realidade, e negalo é. É dicir, a técnica de administración xeral non está, ou non estar a técnica de administración xeral, pois é un problema para poder axilizar determinadas cuestións, tanto de persoal como de urbanismo, como todo o que é o funcionamento do Concello, e eu non podo aí dar datas. Estamos sin arquitectos, non hai arquitectos técnicos no Concello, intentamos diferentes fórmulas. É un problema. Non sei, eu non teño variñas máxicas, nin podo dar prazos, a intención é sacalo o máis adiante posible, o antes posible, pero non podo dar prazos. Tiñemos comprometida unha reunión cos veciños para principios de maio e SEPES, teño comunicación con eles por varias vías e ainda non me fixaron data. Bueno, non é outra cousa, é a mesma cousa. Hai dous compromisos, pero un tiña relación directa coa situación da AP de Centieiras, o Centro de Saúde e todo isto que tamén temos que responder, e era algo urxente, non? E temos pendente fixar esa data e ainda non la diron. E respecto a unha apreciación que fixo, Fene non se desenvolve urbanísticamente, incluso a AP de Centieiras, porque non hai diñeiro para desenvolvelo. Non hai demanda, non é un problema, e non quero facer ese debate hoxe aquí, pero iso é un nego a maior, é un nego a maior. É dicir, eu digo, o modelo urbanístico que hai é malo porque non está adaptado á nosa realidade. Ahora, o modelo urbanístico que hai non impide o crecemento. Claro, que tipo de crecemento xenera? Un crecemento desproporcionado, claro, non adecuado a Fene. Pero non se pode decir que este plan non permite. Non, este plan permite tanto que non hai quen sea capaz de facelo. Ese é o problema. Sí, ese é o problema. Non hai pulmón para facer isto, e non é razonable tampouco que se faga, eu coincido con eso, pero non se pode decir que o plan non permite. Non, o plan permite tanto que non hai quen seña capaz de facelo. Eso é o problema que pasa. Entón, esa análise é correcta. Entón, decir que o plan non permite, a fin que aí atrás se fixo con unha APE. Bueno, mira, ia dicirlle ao concelleiro tamén, xa non fan falta contestar e fora. Me parece que ahora estamos a concelleira de Facenda. Si, dos orzamentos que falaremos deles na comisión. Concelleiro de Deportes, de Cultura. Ola, boa tarde a todas e todos. Bueno, pois, en canto as dúas cuestións que se me comentan, realmente o escrito da veciña non me chegou, pero foi o peche das escolas agora fai o menos pasado, e se me achegou personalmente, entendo que as cuestións eran máis ou menos as mesmas, entón, me supoño que o que me decía era o que me transcribiu vostede agora, así que entendo que, bueno, que as ideas as recibín. E en canto ao tema das reservas, pois, en tono a mea culpa por non entender correctamente o que se me transmitía, porque cando se me falou das reservas das prazas, entendín que eran nos prazos de setembro, porque as prazas de
deportes se sacaban en setembro e as de culturais se sacaban en outubro. Entón, a idea foi este ano pasalas todas a setembro e se van facer conxuntas. E, bueno, agora, pois, no tema de cultura nunca se facía en reserva de prazas, como si se fai en deportes. Agora me transmiten tamén isto, pois, ao mellor entendín mal esa proposta e intentaremos darlle unha solución estas semanas. Moi ben, pois creo que está todo contestado. Damos por rematado o pleno e creo que, bueno, Toñi quería facer algunha apreciación, algunha pregunta.